adquire conocimentos. Imos a seguir aprendendo. Fabián xa dixo que sabía muxir, pero supoño que na casa muxiran con muxidoira, e nos agora imos aprender como se moxe a man. Unha clase práctica, baixa os brazos, unha clase práctica a cargo de dous muxidores profesionais. Colles iso que teñen as vacas por aquí, polo traseiro, non é así. Colles os tritos, pero hasta que teñan filliños non se pode, que non teñen leite. Pero despois se lle colles o leite tipo a beber, colles este. Pero antes o meu tío, como non, os meus familiares antes, como non había vaca, como non había tazas nin vasos, facían así. A ver, como é? Muxía de muxía, como se muxía? Talle aí. Unha, outra. E así na máis tan fácil sae? Sí. Sí? Tan fácil? A mí o que me gustou era cando facías así, o de beber. Como é? Que pasa que, claro, isto para botarlle o azúcar ou colacao, como faz? Non vale. Colles azúcar, Aquí. metes na boca. E remexes. E na máis. Imos preguntar... Uxía, pregúntalle ao conselleiro se sabe muxir a man. Ti sabes muxir a man? Non. Claro, o fácil é que agora non fai falta muxir a man. Xa non con muxidoira, senón como se pode muxir agora? Como se moxa agora? A máquina moderna. E o conselleiro saberá de máquinas modernas destas. Sí. Hoxe muxese xa con muxidoiras, bueno, en algunhas explotacións, incluso que non son propiamente de leite, a veces tamén se muxe a mao, pero vamos, eso xa queda para explotacións mixtas de carne, leite, etc. E por internet ou por teléfono móvil muxiremos algún día. No. Pero sería un bo invento. No, pero hoxe xa hai robós Eles se cadrou vos, ben. sí. Eles se cadrou ben. Robóts de muxir. Sí, xa hai robós vos. Bueno, eu creo que hoxe está todo moi saneado, moi ben feito, moi higienizado, e o noso leite é un leite de primeiro nivel.